coa presentación de hoxe neste ciclo de outono teatral que, como sabedes, arrancábamos a semana pasada co grupo Artabria de Ferrol. Vai continuar o día 30 deste mes de novembro coa visita do grupo Pérez Parallé de Fene con la Casa de Bernarda Alba, pero hoxe é un día moi importante aquí para a agrupación porque recibimos o grupo Airiños de Rianxo e, dende logo, para a agrupación e para nós, para a xunta directiva, pois todo un placer recibilos aquí. Estamos a falar do grupo de teatro afeccionado máis antigo de Galicia, nin máis nin menos, así que para un lugar como Camouco e para unha entidade como a nosa é todo un privilexio telos aquí, e se me permitides tamén, para min personalmente, pois tamén é un placer pois recibilos, porque neste grupo tamén hai xente que quero moito, así que para min é un placer telos aquí na nosa casa, na nosa agrupación. Ela é a Mantia, é a directora do grupo. Hai un ano, cando empezamos a falar, porque claro, estas cousas, chegar aquí, chegar en Cher non é, non? Hai que empezar a falar, a darlle voltas á rede cultural da Deputación, non sei que, e hai un ano, cando empezamos a deseñar esta idea de que os de Rianxo visiten, ou que os de Asados, non? Visiten Asados, non? Visiten Camouco, e que os de Camouco visitemos Rianxo, pois eles nos fixeron entrega deste maravilloso libro que está a disposición de todos vos na nosa biblioteca, porque o ano pasado celebraron o 90 aniversario deste grupo, fundado en 1933. Aquí temos este libro de 90 anos de teatro do pobo, que tedes, xa digo, na nosa biblioteca para consultar cando queirades. E como eles xa ano pasado xa se portaron estupendamente e nos regalaron este libro, pois hoxe nos, para rematar este vínculo que estamos creando entre Asados, parroquia de Rianxo, onde este grupo, e Camouco, parroquia de Ares, que somos todos defensores da parroquia, en ambos os casos, pois claro, creamos un vínculo moi bonito, porque hoxe están eles aquí, pero que a semana que ven estamos nos alá, a semana que ven, o sábado que ven, a Tenencia Teatro vai visitar Rianxo, ademais no Auditorio Municipal de Rianxo van a actuar, así que todo un privilexio para nós este vínculo e esta irmandade que se crea entre Camouco e Asados, e para que quede lembranza deste irmandamento entre as dúas parroquias, para nós queda este libro maravilloso. Logo, por suposto, constame que Ernesto vos vai dar tamén o último número da nosa revista, xa está dicindo que se coa cabeza, por suposto, pero tamén les entregamos esta plaquiña de recordo para que poñan ali no seu local en Asados. Así que facemos aí a entrega. Moitísimas gracias. Sí, pois suscribir todo o que dixeches. Airiños, bueno, é unha agrupación que naceu no 1933. Nese libro de 1,5 kg tedes toda a información que necesitedes hasta o ano pasado ou anterior, pero bueno, agradecer a agrupación instructiva de Camouco, a todas as persoas que formades parte desta maravilla, porque de verdad, que a comunidade, que hoxe isto este así de cheo para ver teatro, a min me emociona. Vale, entonces, aparte de eso, todas as cousiñas que facedes, joder, parabéns. Eso, o primeiro que vaya por diante. E, bueno, desde Rianxo, felices de tervos tamén o sábado que ven ali, de que isto continúe. Bueno, eso, un breve resume, pois naceu no 33 e sigue viva agora esta agrupación, facendo teatro en galego, sempre, con censura. Moitas veces facíase nos palleiros ou nas casas da xente, non? Facíanse funcións, pois, digamos, un poquinho clandestinas, non? Ou foi censurado, hai unha historia super chula, a vez que dura, que creo que xa non é só a historia do teatro do pobo, como decidimos chamar de galego, sino tamén a historia de Galiza, desde o 1933 hasta, pois, bueno, aí hai vai en paralelo, non? A nosa propia historia, ca agrupación de Airiños, que, bueno, pois é un exemplo de resistencia e arte polo pobo e para o pobo, e hoxe esperamos que disfrutedes moitísimo co que traemos aquí, que é unha adaptación de o Rianxeiro Castelao, por certo, o primeiro presidente de Galiza, desde onte, recoñecido no Parlamento. Se non o sabedes, consultade as novas. É unha adaptación que lle dá un xiro e traino a hoxe, non? Un pouquiño do noso, que tamén tuvo algo que ver, está aí os seus primos ca Fundación de Airiños
o Partido Galeguista. Bueno, moita historia. E moitísimas grazas por ternos aquí. Moitas grazas, Dani.